Boa tarde a todos, benvidos á décima exposición da Camelia. É un prazer como concelleiro de Cultura estar en Domallo, colaborando coa Asociación de Mulleres Pozo da Moura nesta exposición das Camelias. Nada, que disfrutedes desta exposición onde tedes máis de 66 expositores que veñen non só de Pontevedra, senón do resto de Galicia. Creo que a continuación das verbas do diputado e da alcaldesa, temos aquí neste esteario, como podedes comprobar, a Francisco Almuña, un músico que ten unha zanfoña que nos vea facer como se facía antigamente, non? Esos cantos de cordel, e que disfrutedes da Camelia. Mañá teredes tamén máis actividades. Agradecerte a Diputación, que patrocina tamén coa súa colaboración a actuación que teredes mañá en vivo e en directo, e que pasedes unha boa velada, e deixo vos co Diputado de Turismo, Santos Sector. Boa tarde.